Eu escollín un ramo distinto porque o meu vestido tamén é distinto. Bueno, eu vexo que o traballo vai indo, pero... Eu xa che fixen así unhas cuantas aquí para que as foras mirando, entón agora pois só me queda pois montar o ramo e... Aínda non o teis preparado? Ai, Dios mío, de verdade que faltan moi poucos días e ainda teño que recoller os traxes das nenas. Xa está feita, non, o ramo tenlo aquí. Só nos queda atrás o lazo. Para que che quede, xa che quede así preparado. Que che parece, má? Moi bonito. Home. Escollendo ti máis, porque era máis bonito. Bueno, muller, non te emociones, tranquila, Jesús. Ay, Dios. Que se me emocione así tan fácilmente, digo, isto vai ser o día da boda, non sei, vamos ter que ir con paraugas, con catiuscas ou algo, porque é mi madriña. Está claro que o ramo eu decidín que fora de follato porque penso que as mans de Esther son únicas e maravillosas. Pero bueno, eu queríalle dar un toque de color e como o vestido leva unha sobrecola con esta mesma tela e bueno, pois fixen estas flores así... Begoña, sí, Begoña ten moita imaginación e sabe facer moi ben as cousas. Veras combinado o meu traballo co de Esther, a verdade é que é unha satisfacción pletórica. E van lanzar ese ramo, van ayudar a calquera? No. Que eu quero que tu irmán case tamén, pero non sei. Bueno, pues botolle unhas flores artificiales. Amigo! Nós votamos como uns 4 anos sin vernos. Que te separen un fillo é moi complicado, é moi doloroso. Iso para mí é inexplicable. O que chorei nesta vida. Puido estar antes comigo, puido evitar tanto sufrimento que eu estaba aí, que o momento que vi non me deixei marchar máis, non me deixei mover dali. Eu vivía en tal burbulla que nin siquiera supera que a miña nai pasara por un embarazo e no momento que nos reencontramos é como que ese tempo se encolleu e como se só pasara unha noite. E eu, aunque hoxe en día xa teño a miña familia feita, formada, aunque sea na distancia, a relación é boa. E nos momentos clave é cando nos unimos. É o meu exemplo a seguir. Ela pasou por moitas situacións e superounas, e entonces aí é onde ves que non hai nada imposible.